universal. A manifestación que hoxe celebramos en Compostela é as respostas que toda a cidadanía galega está lle dando ao señor Feijóo para decirlle que non queremos a súa política sanitaria de privatización. A sanidade é nosa, é pública, gratuita, porque a pagamos a través dos nosos impostos e ten que ser universal. E non lle imos consentir que faga negocio coa nosa saúde. Polo tanto, exiximos a retirada inmediata da modificación da Lei de Saúde e do articulado da Lei de Garantías, que o único que vai a facilitar é derivar doentes da sanidade pública á sanidade privada, impedíndonos o dereito a ser atendidos na sanidade pública. Non vamos a parar, vamos a seguir adiante. Isto non é ni el principio ni el final. Isto é un paso máis na estrategia de recuperar o noso sistema sanitario público. Non, non, non! A privatización!